cada vez con más problemas topamos para ir trabajar. Estamos poniendo trabas, estamos intentando probar, a ver si caladimos y no decimos molestar. Traga o mar todos los días. Todos los días traga o mar. Tragamos o ir trabajar. Todos los días traga o mar. Redoblamos sus esfuerzos para podermos vivir, pero las autoridades miran para otro lado. No les debe de importar. Y saber de eso que se va a hacer. Intercambiamos, hospital. Intercambiamos energías na cada vez máis curta nosa vida. Chegamos a nós, chegamos a facer dos dous un único ser. Andando, pisando a vida, remando sobre o cristal, escalando montañas brancas, coas historias gravadas nos océanos da memoria, tomando os cantos, o medo, o sangue, e dan, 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 coa vida atada a espuma, e navegan, e soñan, e viven, onde o horizonte é unha estrela distante, e a esperanza un soño. Frías, outras gentes agradables e bruscas, mainas ou sorprendentes. Dentro, non a fogo, mantenen o meu corpo frouxo, ledo, calmo, desfruto do seu trato, a metros agardo o mar que te envolve, meu ben, a ver se volves. A chegar un día, Keise, no que se sastique ninguna as espiñas do meu corazón morado. Porque eu teño un corazón morado por as mulleres, por elas escribo, porque hai mulleres espestón que pasan a vida cosendo, bordan con pío vermello no ventre, levan nos beizos un zigzag de aspas, un signo punto de cruz, cruz, na cruz, e medran, medran as cadenetas como paradais indefensos, tipo la corda con a molesta muller caída e a cegas na derrota dos teus fragmentos, milleiros de pasos aínda por cazar. E zoa, zoa a ceibe a poesía, mentre o tempo de bulla un reloxo mol. O mar nos dura xe, coa chave da gallora que te canto, para rescatar el valor más humano. Y que el corazón no se torne de piedra, donde el odio cierre los labios. ¿Cuánto amor cabe en un puño cerrado? Tenemos derecho a poner en tela de juicio el poder de las torres de marfil y colocarlas como con cero emisiones y evitarle al planeta los efectos nocivos de ir a verte. Dices que podemos abrazarnos y besarnos sin dañar al medio ambiente, y que lo nuestro no debe grabar a enteras generaciones. Dices que es posible vivir un amor puro y a la vez preservar al Amazonas. Que podemos pasear juntos de una forma sostenible, preservar la biodiversidad y no generar el más mínimo residuo al vernos. Dices que si evitamos lo urbano, nuestro paisaba en marea, un revuelto de sachos, caldeiros, raños, capachos de botas de auga. Baixaban ao seu tempo na frontera, ao campo de ninguén, nin do mar, nin da terra, nin da fame, nin da fartura. Un espazo habitado de animais extraños e silandeiros. Naceu en Xeira, a beira plantísima da tristura, nun campo que lle din que é alleo, terra da súa estirpe arrebatada. Eso é unha muller, un neno, un home a peito descuberto, un avó tentando termar da única flor do seu pradoiro, unha poeta. E eu aquí, bífida, cas mans atadas e a lingua partida, a salvo. Perante os androides altísimos e os criminais de guerra, o único camiño, coa palabra sí, mas o único camiño... Eras. Son espejos del miedo. Miedo
asfixiante a lo desconocido. Son los límites que llevamos dentro, respiraciones ansiosas que ocultan nuestros desvelos. Hace tiempo que el corazón sueña con la libertad aquí en la tierra. Hace tiempo que el corazón sueña con ser libre de toda condena, con cielos azules que invitan al vuelo, océanos en calma que dirigen los vientos, vientos nuevos que barren el odio, vientos que alimentan un nuevo... También especial aplauso para todos, por supuesto, pero para mí la pausa que lo ha dado todo. Y ya, y venid todos, o sea, hombre, venid todos, venga, todos los poetas, apláudanles. Inanimadas, dos teres ânima que com ou sem raízes, deslocantes e deslocados, molham nele os pés. Tejo, tarro, pai, sou pai. Porque perdi o meu nome. Vai tapar de fome. No momento dobrada, no momento tomada, não vejo a mágica. Acham que se esticar a mão, chego à ponte. No momento dobrada, no momento tomada, sou pai, beijo, carro, o balde está cheio. Nos hace estar mais vivos que nunca. A poesia não sirve para nada. A poesia não sirve para nada. Tampouco sirven para nada as auroras boreales, ni o sonido del fuego crepitando. Nos vemos mañana a las 7 en el marco. Seguimos inundando la ciudad de poesía. ¡Viva la poesía!